vertemos aquí os Vallejo, un dos irmáns, o copiloto que empezou a conta trasta, estamos presenciando o shakedown. Como foi todo? Pues estamos vendo os mecánicos, algún problema, unha avaría? No, nada, a revisión de rigor, digamos, nada máis, todo ben. Fixemos 3 pasadas porque tampouco se tiñamos todo máis ou menos claro. E nada, esperando xa mañá, que engaña xa. Respondeu ben Antón o coche? Sí, a verdade que sí. Un xedown, ademais é un xedown que xa coñecíamos de outros anos, ben, sí, tamén moito público xa. Coche novedad para vos, entón que... Sí, pero bueno, vamos... Cambia moito dun coche a outro, dos que tiñades hasta agora. Sí, non é distinto, é distinto. Ao final son coches de carreiras, pero cambia bastante, porque este pesa menos que os outros, menos potente tamén que o Porsche, pero pesa tamén moitos kilos menos, entón, bueno, pues é distinta a condición, este é máis áxil, por decirlo de alguma maneira, tamén é un pouco máis delicado de conducir. A temperatura, que dixester vos que demasiado calor, vai contrarrestar o tempo para as prestacións? Por unha parte o calor non nos ve mal a nivel de neumáticos, porque ao pesar pouco o coche, como che dicía antes, vai sufrir menos que os rivais a nivel de neumáticos, pero si vai a sufrir un pouco máis porque leva un compresor e que coa calor pois é un pouco máis perde prestacións, por decirlo de alguma maneira. Entón, bueno, que fago que sea, que tampouco é algo que non podemos controlar nunca. Ano pasado triunfou aquí Evia, o asturiano. O xoves falamos con el, ali en Oliveira, tras entrevistarvos a vos. Quería que chovera el. Vos? Non, nos, mellor que non chova, por público todo, casi mellor que non, polo coche tamén, por ser tracción traseira, pois que chova tampouco nos beneficia moito, pero bueno, xa digo, é algo que non podemos controlar e se chove, que chova, pero vamos, polo público penso que mellor que este como estes días que facía calor, pero tampouco excesivo. Vades a colaborar para que dentro de 3 anos ao 50 aniversario de Rías Baixas pode chegar aquí o Campeonato de Europa. Vades a colaborar vos? Sí, hombre, no, nos levamos moitísimos anos vendo a Vigo, primeiro como espectadores e despois como pilotos, corremos moitos anos aquí e naida nos gustaría máis como que se consiga esa categoría que ademais merece o rally, non? Sabes que os aficionados están moi pendientes de vos, tedes un cariño especial que a xente aquí e a xente hacia vos, corresponde vos despois do afer que vos pasou o ano pasado, non? Que viñades de subcampeóns, caramba, non correstes o rally de Rías Baixas, a xente esperando, veñen os Vallejo, sí, a verdade que sí, este ano que... Tiñemos ganas. Este ano vai ser, non? Sí, tiñemos ganas, vamos a ir a tope, despois a ver, que os rivais tamén están fuertes, o coche, como decías ti, é novo para nós, pero bueno, importante divertirse, divertir o público, estamos moi agradecidos porque se porten con nos increíblemente ben, e nada, nos vemos nas cunetas. Pois mañán informarlle a todo o mundo que os Vallejo van a dar, e o non, o do peito, veña, moitas gracias. Gracias.